Malia que a campaña marisqueira do presente ano, que comezará en outubro, pinta mal, a Confraría de Noia segue a traballar arreo para mellorar a produtividade dos seus bancos. Así, esta semana sementaron 2 millóns de unidades da ameixa xapónica entre a misela e o cuncheiro, mentres que a anterior fixeron o propio c'1.200.000 unidades da ameixa babosa. Estamos sembrando a ameixa xapónica, hoxe vamos sembrar 2 millóns de unidades do semilleiro que temos no Freixo. A semana pasada sembramos 1.200.000 de ameixa babosa, aí contra o canal da misela e o cuncheiro, e esta vamos sembrar tamén aí no cuncheiro, bueno, para mellorar a produción cara a non esta campaña, sino a próxima, non? Canto máis sembremos do semilleiro, máis mellor van estar os bancos marisqueiros para outra campaña. Labores todos eles encamiñados a garantir futuras campañas, posto que a que está a piques de comezar está xa condicionada pola alta mortaldade de marisco que provocou a auga doce procedente da presa do Tambre. Sí, están xa desde febreiro quitando algas, depredadores, e, bueno, non vexamos a guardia, tampouco no que é na vigilancia estrita e todo eso, non? Ora, a dificultad foi que o ano pasado, en xaneiro, en febreiro, hubo a mortandade ao 80% do que era o que daba batalla, e máis o que viña para este ano, a cría máis grande. Bueno, foi un pau grandísimo, porque a presa solta cando quere, non hai un protocolo que lle exija a Xunta de Galicia nin a Administración que tiña que exigirlo, porque estamos 1.700 familias que dependemos do marisqueo, e, bueno, morreu o 80% porque soltan cando queren en beixamar, co peligro que é cando están os mariscadoras e os mariscadores a pé traballando, non? Precisamente, os servizos xurídicos da Confraría están a estudar posibles accións legais por estes feitos ante a falla de interese da Administración, que segue sen establecer un protocolo para o baleirado da presa que minimice os efectos sobre os bancos marisqueiros.